Ben, bo día a todos e a todos, saudar aos traballadores e as traballadoras de Alcoa en nome do bloque, transmitirlles a nosa solidaridade, o noso apoio e o noso tamén compromiso e implicación na súa loita para evitar que a factoría se peche. Eu quero recordar brevemente a intervención do presidente do Comité da Empresa porque ven a reflexar as palabras que íamos transmitindo dende a nosa organización política dende hai muitísimos anos, creo que somos organización política. Galiza é produtora de electricidade non por elección propia, sino porque decidiron que aquí se producía electricidade. Pagamos a peaxe ambiental e social da produción de electricidade, pero curiosamente non temos compensación de ningún tipo. Aquí estamos falando dun problema dun peche que ven derivado dun problema da regulación enerxética que se dá no Estado español. A mí gustaríame transmitir e recalcar justamente as palabras do Comité da Empresa, que veo a decir moi claramente, fuxindo ao mellor do argot político que solemos empregar moitas veces, que Galiza ten que ser Noruega, ou se non queremos ser Noruega, polo menos que sexamos Euskadi, donde contan cunha tarifa eléctrica propia que beneficiar o seu tecido empresarial e axudar a manter emprego no propio territorio. Porque sabemos e temos, ademais, necesidade de facelo. E, ademais, se somos exportadores de enerxía, temos dereito a que se nos bonifique tamén esa enerxía. Temos dereito a unha tarifa enerxética propia. Pero, ademais, consideramos que a electricidade ten que ser un ben de interese social, como son moitos outros. Por lo tanto, o seu nivel impositivo non ten que ser do 21%, debería estar no 4%. Como ben decía el que fai, por exemplo, Noruega, que bonifica a enerxía.